día, nenos e nenas. Bom día. Hoxe vamos contar un conto titulado Cando Martiño tivo ganas de mexer na noite de Reis. Espero que vos guste a todos e a todas. E un forte aplauso. Seguidor de Reis Magos, quero que me traes un tren, unha locomotora e tres vagóns. O primeiro vermello, o de medio azul e o último amarelo. Martín buscou un cordel para tirar con a locomotora e empezó unha cantarela. O tren de Martiño, ch, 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 corre por o camiño. Ch, ch, ch. O tren de Martiño, ch, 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 corre por o camiño. Ch, ch, ch. Cando chegou a noite de Reis, dixo a nai: Martiño, hoxe tes que te deitar ben cedo. Esta noite venen os Reis Magos. Non, eu quero velo. Os Reis Magos non entran nas casas dos nenos que non están durmiendo. Entón, vou meditar cedo. Antes de se deitar, Martiño deixou arriba da mesa tres puñados de dulces e tres cucaleras, cubos de leite para os Reis. Tamén enteu tres caldeiros de agua para os camellos. Despois, meteuse na cama e acostouse en dormir. Pero o pobre do rapaz non aguantaba máis. Saltou da cama moi a modo e, contra os pés, foi a probalo. Abriu a porta, levantou a tapa e... O mexo fixo ruido. Moito, moito ruido. Pero me ruido, fixo vos, que tornou detrás dele. E ti, que pasa aquí? Que tiño un telgrama de fechar. Cos ollillos cheos de agua, Martiño correu para o seu cuarto, meteuse na cama e dormiu. Pensando, e dormindo, dormindo. As primeiras luces da mañá, o neno abriu os ollos, saltou da cama e foi mirar os Reis e os Magos que trouxeran a areia. Estaban as casas de areias, tamén estaban as casas de areias, e os caldeiros en agua, pero non estaba todo. O neno mirou, buscou e rebuscou por toda a casa, pero non atopou o rastro do neno. E de súpeto, lembrou, o vou ir por noites. Onde iríamos o tren? Aquí ou debaixo da cama? Si, debaixo da cama. Tiño correu así ao seu cuarto. Non debaixo da cama, e viva a tonelo, a tonelo. Meteu o brazo e sacou unha locomotora de 10 vagóns. O primeiro vermello, o do medio.